Seguimos avanzando pola 63 edición da Feira do Viño de O Ribeiro. Avanzando e non paramos. Estamos con Adega do Viño de Razamonte. Estamos con seu máximo responsable, Antonio Garrido. Moi boas. Moi buenas. Aquí estamos nunha edición, a 63 da Feira do Viño do Ribeiro, que conta como novidade principal esa nova distribución dos postos, esa nova carpa. Que tal? Primeira sensación ao ver toda esta montaxe, esta nova textura que se ve aquí no ambiente. Pois a min personalmente agrádame moito máis a distribución pois no de como está, contando ca chuvia que pode vir, pois hai voladizo para que a xente non se molle tanto, o sea, a min realmente pois me agrada a distribución distano. Antonio, se chove e se fai sol, porque ti a se unha do fai sol mediodía ou tamén. 2 da tarde un viño aí Sí. ben tapadiño, é Sí, espectacular, a que por sí? supuesto, sí, no, aquí cando apreta tamén. Imos falar de viño, imos falar de Osadega que está di o nome Dominio de Razamonte no concello de Celle. Os vosos viñedos onde estedes ubicados? Pois témolos no pueblo de Razamonte, a orilla do río Miño. Bueno, pois é un sitio super precioso para visitar, se digo, unhas vistas hacia o río espectaculares. É un sitio precioso, o sea, todo viñedo propio, nós non compramos uva ajena, é todo uva que nós abastecémonos da nosa propia uva, o sea, non compramos uva ni nada. Temos aquí diante unha botella que pon Alter 2025. Contanos as características da nova colleita. Bueno, pois é unha moi boa cosecha, dado que o ano pasado non foi moi boa. Como sempre, pois ten unhas variedades Treixadura, Godella Loureiro, un viño super equilibrado que a todo o mundo lle gusta, o sea, eso, mantemos o equilibrio todos os anos, ano tras ano, pois mantemos unha calidad baixa a batuta de Pablo Estévez, un dos mellores enólogos de España. E isto, sacamos isto, pois un viño super equilibrado, super fresco, que vai ben con calquera cousa que se queira maridar, ben. Pois amigos e amigas, Alter 2025 xa é unha realidade en Dominio de Razamonte, Adega, coa cal estamos aquí falando dela co seu máximo responsable, Antonio Garrido. Moitísimas gracias. Nada, a vos por seguir apostando polo Ribeiro, darlle publicidade, que todo vaya ben. A miña solidaridade ca xente que perdeu todo este día de granizo, a miña solidaridade con eles, é que, bueno, que traten de se recuperar pois o antes posible. Pois deso imos a falar a continuación, pero imos facer un pequeno receso musical e publicitario aquí nesta 63 edición da Feira do Viño de O Ribeiro.